Neste vídeo imos a repasar como se formulan os oxoácidos coñecidos seu nome. Imos a ver tres métodos e vos teredes que escoller cal é o que máis sinxelo vos parece. O primeiro é, co nome do oxoácido, tratar de identificar cal é o óxido do que procede e a continuación adicionarlle unha molécula, dúas ou tres de auga, en función si es meta ou si é orto. Outra fórmula é calcular o número de oxíxenos precisos, explicaremos posteriormente como se ten que facer, e despois facer neutra a molécula incorporando os hidróxenos necesarios. E xa por último, imos a facer un terceiro método, que é indicar o número de hidróxenos que estén a estructura, xa se vos explicará como saber cantos hidróxenos ten a estructura, e a continuación empregar os oxíxenos necesarios para facer de novo neutra a molécula. Veremos cada un destes apartados con calma e poderedes vos escoller cal é a mellor opción de todas. Teño ácido sulfúrico e eu quero saber cal é a súa fórmula química. Bueno, pois vamos a aplicar estes apartados e vamos a tratar de explicar de forma sinxela como tería que formulalo para saber exactamente cal é o número de hidróxenos, oxíxenos e de sofres que leva a estructura. Sexa cal sexa o método empregado, eu preciso saber con que estado de oxidación está actuando o xofre. Sulfuro, recordade que é xofre. Que teño que fixarme? Si tiene prefixos e sufrixos. Neste caso, ácido sulfúrico ten o sufixo ico. E teño que recordar cal era o estado de oxidación vinculado a este sufixo ico. Teño que recordar que o xofre ten valencia máis 2, máis 4 e máis 6. Como o sufixo que se está empregando é ico, eu sei que o xofre está actuando coa súa valencia maior, coa súa valencia 6. Isto vai a ser fundamental para os tres métodos. É dicir, o primeiro que teño que facer é coñecer cal é o estado de oxidación do xofre, neste caso, máis 6. Imos ver o primeiro dos métodos, que é, unha vez que sei o estado de oxidación do xofre, máis 6, vou a formar o óxido correspondente e despois adicionar unha molécula de auga. Despois veremos como para fósforo, arsénico, antimonio e bismuto podería incorporar unha ou ata 3 moléculas de auga, pero ese vai a ser outro exemplo. De forma xeral, sempre se lleva a sumar unha única molécula de auga. Polo tanto, formo o óxido correspondente do xofre con estado de oxidación 6 e posteriormente sumolle unha molécula de auga. O xofre ten estado de oxidación 6 máis 6 e únese a un oxíxeno con estado de oxidación menos 2. Formo o óxido correspondente intercambiando as valencias S2 o 6 que terei que simplificar para dar lugar a SO3, trióxido de xofre. Este se lle adiciona unha molécula de auga, de forma xenérica temos que recordar que se suma unha molécula de auga, dando lugar a H2SO4, que é o ácido sulfúrico. O segundo método, que é a de adición de oxíxenos, farémolo por partes. O primeiro que vamos a ter que facer é escribir o símbolo do elemento característico co estado de oxidación que indicaba o seu nome. Recordade, tiñamos ácido sulfúrico e o ico indicaba que estaba actuando coa súa valencia 6. Polo tanto, escribiremos o xofre coa súa valencia 6. Temos agora que engadir oxíxenos ata que quede unha especie cargada negativamente. Ou o que é o mesmo, ata que superemos o estado de oxidación do elemento que central, que neste caso era máis 6. O oxíxeno ten estado de oxidación menos 2. Teño que buscar un subíndice para colocar en o oxíxeno que multiplicado por menos 2 me supere o estado de oxidación do xofre que é máis 6. Polo tanto, non pode ser 3, porque 3 por 2 sería menos 6, sería igual. Que número ten que ser? 4. 4 por menos 2 me dá menos 8 e polo tanto estaría superando o estado de oxidación. Xa sei que teño que incorporar 4 oxíxenos na estructura, ese é o 4, pero agora teño que saber cantos hidróxenos teño que incorporar para que a especie sexa neutra. Esta estructura non é neutra. Por qué? Porque teño dúas cargas negativas a maiores, 4 por menos 2 me dá menos 8 e o xofre tiña só valencia 6. Realmente, isto sería un anión poliatómico con carga
negativa de menos 2 e, polo tanto, temos que completar esta fórmula engadindo hidróxenos que tiñan un valor positivo, un estado de oxidación positivo. Cantos hidróxenos teríamos que engadir? Tantos como compensen esta diferencia de carga. Polo tanto, teríamos que incorporar 2 hidróxenos, quedando a estructura como H2SO4. Para empregar este método tamén temos que proceder por partes. O primeiro é escribir o símbolo do elemento característico co estado de oxidación que indicaba o seu nome. De novo, tiñamos ácido sulfúrico, en donde a terminación ico nos estaba indicando que o xofre estaba actuando con valencia máis 6. Polo tanto, a escribiremos. Agora pasaremos ao parte número 2, engadir hidróxenos, e aquí nos fixaremos en si o estado de oxidación é par ou impar. Se o estado de oxidación é impar, incorporamos un único hidróxeno. E se o estado de oxidación é par, incorporaremos 2 hidróxenos. Temos que ter cuidado porque o fósforo, arsénico, antimonio e bismuto, como podían ser compostos polihidratados, a regla vai a ser algo diferente e o veremos de forma específica. Temos que diferenciar si era meta e si era orto. Si era meta, incorporábamos un único hidróxeno. Sería como o caso da oxidación de número de oxidación impar. E si era orto, incorporaríamos 3 hidróxenos, pero isto veremos con un exemplo específico. O xofre ten valencia 6, par, polo tanto teño que incorporar 2 hidróxenos. Estou case a piques de rematar. Que teño que facer agora? Adicionar oxíxenos. E cantos oxíxenos teño que adicionar? Tantos como aqueles que me fagan neutra estructura. Teño que saber, por tanto, cales son a carga que aportan estes dous elementos, hidróxeno e oxíxeno. Xofre, estado de oxidación máis 6, teño 2 hidróxenos, en total teño 8 cargas positivas. Isto sería un catión poliatómico con 8 cargas positivas. Teño que buscar o número de oxíxenos que me neutralicen estas 8 cargas positivas. Polo tanto, teño que colocar 4 oxíxenos. 4 por 2 sería 8 e compensarían esta carga de máis 8. O ácido sulfúrico, polo tanto, será H2SO4. Vemos que polos 3 métodos chego a obter a mesma molécula. Vamos a facer agora outro exemplo e despois nos centraremos no fósforo, arsénico, antimonio, bismuto e boro para explicar as excepcionalidades que teñen estes elementos. Teño o ácido perbrómico. O primeiro que teño que saber é con que estado de oxidación está actuando o bromo. Para calqueira dos 3 métodos é preciso coñecelo. Teño que fixarme nos sufixos e nos prefixos. Neste caso, hai un prefixo per e un sufixo ico, que me está indicando que o bromo está actuando co seu estado de oxidación maior. Se nos fixamos na táboa, os halóxenos, cloro, bromo e iodo tiñan 4 estados de oxidación, máis 1, máis 3, máis 5 e máis 7. E cando actuaban coa súa valencia máis 7, que era maior, se empregaba o prefixo per e o sufixo ico. Polo tanto, eu xa sei que o bromo está actuando coa súa estado de oxidación máis 7. O que imos a facer agora vai a ser formular o ácido perbrómico empregando os 3 métodos que dimos. O primeiro deles é facer o óxido correspondente. Teño o bromo que está actuando coa valencia máis 7 e o oxíxeno que sempre actúa ca súa estado de oxidación menos 2. Construo o óxido correspondente e me dá Br2O7. Que teño que facer agora? O segundo paso, que era incorporar unha molécula de auga. Polo tanto, se ao bromo 2O7 lle incorporo unha molécula de auga, H2O, formarase o composto H2Br2O8 que terei que simplificar posto que todos son números múltiplos de 2 dando lugar a HBrO4. Para o segundo método o que fago é escribo de novo o bromo e o seu estado de oxidación e agora escribo o elemento oxíxeno e teño que incorporar tantos como aqueles que me superen o máis 7, é dicir, esa carga máis 7 que tiña o bromo. Polo tanto, terei que incorporar 4 oxíxenos, posto que así 4 por menos 2 me dá menos 8, que estaría superando o estado de oxidación máis 7 do bromo. Esta estructura non é neutra. Por qué? Porque está cargada negativamente. Teño unha carga de máis 7 aportada polo bromo e
unha carga de -8 aportada polos 4 oxígenos. Polo tanto, se trata de un anión poliatómico con carga de -1. Que fago agora? Bueno, pois aplico o terceiro paso, que era incorporar tantos hidróxenos como foran necesarios para compensar esta carga negativa. Me está indicando que só teño unha carga negativa, polo tanto, tería que incorporar un único hidróxeno, dando lugar de novo a HBrO4. E xa só me queda o terceiro método. Neste terceiro método, de novo, teño que escribir o elemento co seu estado de oxidación, é dicir, bromo máis 7. A continuación, teño que escribir hidróxenos. Como se trata de un estado de oxidación impar, o número de hidróxenos que teño que escribir é 1. Polo tanto, a estrutura me quedaría HBr. Esta estructura non está rematada. Esta estrutura non é neutra. Teño hidróxeno con estado de oxidación máis 1 e o bromo con estado de oxidación máis 7. En total, esta estructura é un catión con unha carga máis 8. Como compenso isto? Incorporando oxígenos, que era o terceiro paso. Teño que incorporar tantos oxígenos como aqueles que me compensen esta carga de máis 8. É dicir, necesito obter unha carga de -8. Como consigo isto? Con 4 oxígenos. Polo tanto, a estructura do ácido perbrómico de novo é HBrO4, que foi a mesma estructura que nos deu polos métodos anteriores. Imos ver un último exemplo, o ácido crómico, antes de centrarnos nos casos especiais que presentaban o fósforo, arsénico, antimonio, bismuto e boro por ser polihidratados. De novo, como nos casos anteriores, teño que saber con que estado de oxidación está actuando o cromo. A súa terminación é ico, polo tanto, teño que pensar cal eran as estados de oxidacións que presentaba o cromo e poder saber esta terminación ico que estado de oxidación se refire. Se nos fixamos na táboa, o cromo só presenta un estado de oxidación e a terminación ico fai referencia a este estado de oxidación máis 6. Polo tanto, eu xa sei que o cromo está actuando coa súa estado de oxidación máis 6. Agora, simplemente, empregarei cada un dos métodos para identificar como é a nomenclatura do ácido crómico. No primeiro método, o que vamos a facer é construir o óxido correspondente, o cromo con valencia máis 6, oxígeno con valencia menos 2, intercambiamos as valencias e me queda cromo 2 o 6, que ao simplificar me queda cromo O3, trióxido de cromo. Agora incorporo unha molécula de auga, dando lugar a H2 cromo O4. Este sería el ácido crómico. No segundo método parto tamén do cromo máis 6, e teño que incorporar oxígenos. Cantos teño que incorporar? Tantos como aqueles me superen a estado de oxidación máis 6, polo tanto 4. Teño -8 cargas negativas. Esta estrutura está descompensada en canto? En -2. Polo tanto, terei que incorporar 2 hidróxenos para así poder formar H2 cromo O4, que é unha especie neutra. E xa por último, imos ver o terceiro método. Neste terceiro método, volvo a escribir o cromo co seu estado de oxidación máis 6, pero o que teño que escribir agora son os hidróxenos. Cantos vou a escribir? Bueno, pois neste caso, como a valencia do cromo é par, escribirei 2 hidróxenos. H2 cromo. Esta estructura non está compensada. Existen solo cargas positivas, existen 8 cargas positivas. Teño que buscar un número de oxígenos que me compensen estas 8 cargas positivas, é dicir, que me den -8. Cantos oxígenos vou a precisar? 4. Polo tanto, a estrutura que me sae é H2 cromo O4, que de novo é a mesma que me daba nos métodos anteriores. Hai uns casos particulares que son os oxoácidos complexos. Son aqueles ácidos derivados do fósforo, arsénico, antimonio, bismuto e boro que, como recordaredes, podían combinarse os óxidos con unha única molécula de auga, dando lugar aos compostos meta, ou pola contra podían unirse ata 3 moléculas de auga, dando lugar aos compostos orto. Os compostos que levan o prefixo meta
vanse formular exactamente igual aos que vimos ata agora. Por que? Porque en todos estes casos veíamos que sumábamos unha molécula de auga. Polo tanto, sempre que aparezca a palabra meta, metafosfórico, metabórico, metarsenioso, metabórico, o que sexa, sempre se van a nomear exactamente igual como fixemos ata agora. Imos a ver o exemplo, pero tedes que pensar que ao incorporarse únicamente unha molécula de auga, vemos que as reglas son as mesmas que vimos para os compostos todos anteriores. Cousa diferente ocurre cando me piden que formule un composto que leva o prefixo orto, incluso esas moléculas que non levan ningún prefixo. Cando falo de ácido fosfórico, tamén me estou facendo referencia a este ácido ortofosfórico, sen embargo, non é necesario indicalo. En estos casos, incorporei 3 moléculas de auga. Isto fai que a hora de formulalos teña que ter en conta que non se incorporou unha única molécula de auga, non sigue as reglas sinxelas que vimos ata agora, sino que vai a seguir outras reglas. Comezaremos co primeiro exemplo, ácido metabórico. Realmente sei que como vou a ter que nomealo, que seguir exactamente as reglas que empreguei ata agora. Entón, o primeiro que temos que saber é con que estado de oxidación está actuando o boro. O boro só ten un estado de oxidación +3, de aí que empreguemos a terminación ico. No primeiro método, o que teño que calcular é o óxido correspondente. O boro está actuando con valencia 3, o oxígeno actúa con valencia -2 e formo o óxido. Trióxido de diboro. Este óxido vaise combinar únicamente cunha molécula de auga. E por que o sei? Porque se trata do composto metabórico, dando lugar a H2, B2 o 4. Este composto pode simplificarse, xa que todos os números son divisibles entre 2, e dá lugar a HBO2, que é o ácido metabórico. No segundo método, escribimos o boro e o seu estado de oxidación. Ahora temos que incorporar oxígenos de tal forma que superen este estado de oxidación +3. O oxígeno ten valencia -2, polo tanto precisarei 2 oxígenos. Así vou a ter +3 cargas positivas e -4 cargas negativas. Trátase de un anión poliatómico con carga -1. Que teño que facer agora? Facela neutra. Incorporar un hidróxeno que compense esa carga negativa, dando lugar a HBO2, é dicir, o ácido metabórico. No último método, volvo a escribir o estado de oxidación do boro, +3, pero agora vou a incorporar os hidróxenos, dado que a estado de oxidación do boro impar só teño que incorporar un hidróxeno, HB. En total, teño 4 cargas positivas, polo tanto, agora teño que compensar estas cargas positivas cos oxígenos. O oxígeno ten que aportar -4, pero a valencia do oxígeno -2, polo tanto preciso 2 oxígenos, dando lugar a HbO2, ácido metabórico. Como resumo podemos decir que para aqueles ácidos que incorporan a palabra meta, que son aqueles que se formaron a partir dos óxidos con unha única molécula de auga, vemos que a formulación que vimos ata agora nos sirve. Donde vai a estar a dificultade ou a diferenza? Nos ácidos ortos, aqueles que incorporaron 3 moléculas de auga, onde terei que para formular seguir unhas reglas algo diferentes. Teño que formular o ácido ortofosforoso. Recordade que tamén pode parecer ácido fosforoso e fai referencia a este ácido orto, este ácido que incorporou 3 moléculas de auga. Bueno, pois antes de nada terei de novo que calcular con que estado de oxidación actúa o fósforo, posto que é preciso para os 3 métodos que vamos a ver. De novo, teño que recordar que o fósforo tiña 3 estados de oxidación, +1, +3 e +5. Dado que me fala do ácido ortofosforoso, está empregando o sufixo oso, que fai referencia ao estado de oxidación +3. Polo tanto, eu xa sei que o fósforo está actuando co estado de oxidación +3. O primeiro método que imos a ver é aquel no que vou a formar o óxido correspondente e adicionarei moléculas de auga. Pero cantas moléculas de auga teño que incorporar? 3. Por que? Porque se trata dun ácido ortofosforoso. Polo tanto, será exactamente facer o mesmo, pero recordando que teño que incorporar 3 moléculas de auga. Escribimos o fósforo ca súa valencia, escribimos o oxígeno ca súa valencia, intercambiábamos e formamos o óxido correspondente, trióxido de difósforo.
Agora ven a diferencia, dado que se trata del ácido ortofosforoso, teño que sumarlle 3 moléculas de auga, dando lugar ao H6P2O6, e dado que todos os números son divisibles entre 2, quedaríame H3PO3, dando lugar ao ácido ortofosforoso. Podemos ver que a metodoloxía foi exactamente igual ás anteriores. A única diferencia está en que adicionamos 3 moléculas de auga. E temos que adicionar 3 moléculas de auga porque se trata do ácido ortofosforoso. Recordade que, aínda que non aparece a palabra orto, cando falo do ácido fosforoso, estou facendo referencia a este ácido orto no que se incorporaron 3 moléculas de auga. Para este segundo método, vamos a proceder exactamente igual. O primeiro que temos que escribir é o símbolo do elemento característico co estado de oxidación que nos está indicando o seu nome. Neste caso, fósforo e estado de oxidación máis 3, porque indicaba a terminación oso. E agora ven a diferencia. Vimos a incorporar oxígenos como facíamos até a de agora, pero vamos a incorporar un oxígeno máis do que precisaría. É dicir, se vos acordades, tiña que conseguir que a especie quedara cargada negativamente ou que as cargas negativas superaran o estado de oxidación do elemento. Bueno, pois neste caso teño que facer eso, pero sumarlle un oxígeno máis dos que precisaría. E xa por último completaremos a fórmula engadindo os hidróxenos precisos para que a especie sexa neutra. Escribo o fósforo ca súa estado de oxidación máis 3. Agora, o que teño que incorporar os oxígenos que precisaría. A priori, o oxígeno ten carga menos 2, precisaría 2 oxígenos para que a súa carga fora de menos 4 e superara esta carga de máis 3, é dicir, que tivera carga negativa. Pero, como estamos con un ortofósforo, é preciso engadir un oxígeno máis, polo tanto teño que incorporar 3 oxígenos, de tal xeito que me queda un anión poliatómico con carga menos 3. É preciso incorporar, por tanto, 3 hidróxenos para compensar esta carga negativa e dar lugar así ao H3PO3, o ácido ortofosforoso. O terceiro método era aquel no que íbamos a indicar un número de hidróxenos e logo incorporaríamos os oxígenos precisos para cadar a neutralidade. Bueno, que temos que facer? Pois como veíamos facendo ata agora. Primeiro escribimos o símbolo e o estado de oxidación do elemento. Despois engadimos hidróxenos. Como neste caso se trata de unha estructura orto, temos que indicar xa 3 hidróxenos e posteriormente o que vamos a facer é adicionar os oxígenos necesarios para que a molécula sexa neutra. Escribimos o fósforo, ca súa estado de oxidación máis 3, e agora incorporamos 3 hidróxenos. Por qué? Porque se trata de unha estructura orto, H3P. Isto dá lugar a un catión que ten 6 cargas positivas. Eu teño que compensar estas 6 cargas positivas. Como as compenso? Cos oxígenos. En total teño que necesito menos 6 cargas negativas. O oxígeno ten valencia menos 2, polo tanto precisarei 3 oxígenos, de tal xeito que a estrutura me queda H3PO3, ácido ortofosforoso. Para formular os isopoliácidos imos a empregar únicamente o método 2, porque é o máis sinxelo. Recordar, o método número 2 era aquel en donde escribía o elemento co seu estado de oxidación e despois ia incorporar o número de oxígenos precisos para superar a carga positiva que xeneraba este elemento. Bueno, neste caso temos que darnos conta que, como indica o exercicio, ácido dicrómico ou ácido tetrasulfuroso, teño 2 cromos e no seguinte teño 4 sofres. Que teño que facer? O primeiro que teño que facer é intentar saber cal é o estado de oxidación do elemento central, fixándonos na terminación, fixándonos no sufixo. Ico para o ácido dicrómico e oso para o ácido tetrasulfuroso. E a continuación escribiremos o número de átomos que existen. No primeiro caso, 2 cromos e no seguinte caso, 4 sofres. O primeiro que vamos a facer é tratar de escribir o ácido dicrómico. O cromo só ten un estado de oxidación, que é o estado de oxidación máis 6. Polo tanto, sei que o cromo está actuando con estado de oxidación 6. Unha vez que sei isto, agora teño que escribir 2 cromos. Por que teño que escribir 2 cromos? Porque na fórmula me di que teño dicrómico. Escribo o cromo co estado de oxidación máis 6 e incorporo 2
cromos. A continuación, incorporo o número de oxígenos suficientes para superar a carga positiva xerada polo cromo. Neste caso teño 2 cromos. 2 por 6, 12. Polo tanto, preciso 7 oxígenos. Con 6 igualaría a carga de 12 e non pode, ten que ser superior. Polo tanto, precisaría 7. 7 por 2 serían 14. Así se me constitúe o anión poliatómico cromo 2 o 7 con carga negativa menos 2. Agora teño que incorporar tantos hidróxenos como sexan necesarios para compensar esta carga negativa. Polo tanto, 2 hidróxenos, constituindo o H2 cromo 2 o 7, que é o ácido dicrómico. Para o ácido tetrasulfuroso teño que facer o mesmo, pero neste caso teño que identificar cal é o estado de oxidación do sofre cando ten unha terminación oso. E tamén fixarme que aparece a palabra tetra, polo tanto vou a ter 4 sofres. O sofre pode tomar estados de oxidación máis 2, máis 4 e máis 6. Dado que o sufixo é oso, sei que o elemento, o sofre, está actuando co estado de oxidación máis 4. Polo tanto, xa sei que teño sofre con estado de oxidación máis 4. Xa sei que a terminación oso me está indicando que o sofre está actuando co estado de oxidación máis 4. Tamén sei que teño 4 sofres, eso o indica o prefixo tetra. Agora, o que teño que pensar é cantos oxígenos vou a precisar. Escribo o sofre co seu estado de oxidación e o número de sofres que hai, 4. En total vou a ter 16 cargas positivas. Preciso incorporar oxígenos que superen esta carga de máis 16. Cantos necesito? 9. 9 por 2 serían 18, menos 18 cargas negativas. Isto me permite ter un anión poliatómico de carga total menos 2. Que preciso agora? O terceiro paso, incorporar os hidróxenos que neutralicen esta estructura. Preciso 2 hidróxenos, dando lugar a H2, S4 o 9 ao ácido tetrasulfuroso.